Buenos días, presidenta. Buenos días a todos y a todas. En primer lugar, señalar que Alternativa Galega de Izquierda va a sostener y defender las enmiendas que hemos presentado a, esta propuesta que fai o Partido Popular y que formulamos exactamente en 74 concepciones distintas, do que es un texto relevante para o noso país. Puedo anticipar que, sin lugar a dudas, nos atopamos en las antípodas del planteamiento político que está a formular o Partido Popular y que, longe de ese título que emprende a norma, nada tiene que ver con la realidad de lo que está a pasar y, desde luego, esta norma alónxase de lo que son hoxe necesidades básicas o reclamos de la ciudadanía, como son fundamentalmente los gobiernos abiertos. Esto es hablar de democracia. Democracia participativa, ainda que sea bastante bello hablar de democracia participativa, alén de bastantes años, y mesmo después de termos muchos ejemplos de municipios y de administraciones que, sin lugar a dudas, ya emprenden estas nuevas prácticas que, insisto, ya están ser bellas. Sin embargo, a pesar de que son prácticas bellas, o Partido Popular he obstinado y de ninguna manera quiere que se incorporen a formulación de este texto. Es cierto que muchas de las enmiendas que formula Alternativa Galega de Izquierda están baseadas en el principio de participación de la ciudadanía como fórmula máxima para evitar no solo ese afastamiento del público que hay en actualidades, sino también como garantía de evitar o saqueamiento del público que se está a propiciar desde muchos dos gobernantes. Pero también un dos eixos centrais de nuestras propuestas están baseadas justamente con esas fórmulas de coparticipación y de la toma de decisiones baseadas en la codecisión, pero sobre todo centradas efectivamente en una manera nueva de hacer las cosas. Tengo que decir en primer lugar que formalmente este texto es bastante pobre. Es pobre, no engade nada o que ya tenemos recogido en las nuestras normas y mismo enmenda con carácter negativo esa formulación que defendía o Partido Popular en un texto reciente, no año 2003, de pretender una simplificación normativa. No solamente no caminamos cara a simplificación normativa, sino que estamos toleando a ciudadanía con normas que pretendemos o suponemos que el Partido Popular quiere vender como auténtico fume para señalar que fan algo, pero insisto, no incorporan nada nuevo, sustancial a realidad de galega. Esta norma afonda en lo que ya tenemos, a ley 30/92, al Oxfam, o decreto 48/2004, no que atinxe a Carta de Servicios Observatorio de Calidade, a Ley 4/2006 de Transparencia, que ahora el Partido Popular se empeña en una nueva forma también de incorporar o vender que fan algo, pues una nueva ley de transparencia, semella que no les valía a que ya tiñamos, o por ejemplo, ustedes rectifican, y este o titular que tenemos que dar hoy, y tenemos que decir que, como ya dijimos en ponencia, en comisión, rectifican favorablemente, nos dan a razón efectivamente, mudando una disposición adicional a ley de racionalización del sector público galego. Efectivamente, mire que les pedimos que fueran quien de desenvolver o Tribunal Administrativo de Contratación y que fuera galego, es decir, que no acudieran a, pues, efectivamente a, a esa defensa que fixeron, ¿no?, de centralizar todo en Madrid. Ahora, quizás, o mejor da norma, es que rectifican, insisto, y por fin están dispuestos a, dispuestas a crear este Tribunal Administrativo, de tal xeito que achegaremos a ciudadanía, sin lugar a dudas, o planteamiento de este tipo de recursos. Seguramente también será porque tienen malas nuevas, ¿no?, por este Tribunal Central, por ejemplo, o a reciente resolución en la que declaran anulidad radical de pleno derecho do pliego de licitaciones, por ejemplo, de privatizaciones del Servicio de Extinción de Incendios de la provincia de Coruña, o otras resoluciones que dictó este tribunal que están enmendando a plana a o gobierno de Asunta
de Galicia. Por tanto, é unha norma que non incorpora nada novo. Todo está recollido en normas xa existentes. E é unha norma que é curioso, se repasan vostedes as normas homólogas que temos no Estado español, todas destacan que esta calidade dos servicios públicos será atendida de maneira sustancial no que atinxe o Estado de Benestar, que ven sendo a sanidade, a educación, a xustiza, non? Como elementos centrais. Casualmente, esta norma que formula o Partido Popular exclúe da aplicación o plantexamento deste rendimento da boa calidade administrativa ás materias sustanciais do Estado de Benestar. Por que será que vostedes, lonxe de fornecer o Estado de Benestar e permitir que haxa unha avaliación constante destes servicios públicos sustanciais, pois vostedes alónxase do mesmo. Será unha aplicación supletoria, en fin, cando debería ser, insisto, a actuación central da propia norma. Dende logo, nos imos votar en contra deste texto, insisto. Por que? Porque tamén, se facemos unha comparativa co resto de normas do Estado, poderemos ver como todas avanzan cara unha nova forma de facer política. Avanzan cara a toma de decisións, como dixen, colexiada ou copartícipe coa cidadanía. Vostedes non solamente non queren eso, senón que pechan as portas a que a cidadanía galega poda participar. Instamos, e supoño que a vocera do Partido Popular así o dirá, pois máis de 20 enmendas teñen que ver con esta razón, pero instamos, por exemplo, a creación do Consello Galego do Consello Galego da Cidadanía, do que dependerá a Oficina da Defensa das Persoas Usuarias dos Servicios Públicos e que ademais será como un pulmón que avalíe as políticas públicas da Xunta de Galicia, ou mesmo ademais será ese Consello Rector da Cidadanía a que teña que emitir informes sobre a xestión que se está a practicar por parte da Xunta de Galicia, pero obviamente, insisto, vostedes pechan a porta, non queren gobernos abertos e non queren gobernos de cristal e gobernos transparentes. Moitas das nosas enmendas, poden mirar, por exemplo, as formulacións que se fan en Navarra, moi interesante, teñen que ver con esa transparencia que non só chega aos servicios públicos, non que chega ás axendas públicas. Moitas das enmendas da Alternativa Galega de Esquerda insisten na necesidade de publicitar os obxectivos políticos anuais de cada un dos departamentos da Xunta de Galicia e mesmo ir avaliando como se van executando eses obxectivos públicos. Mesmo tamén con unha obliga de rendir contas no caso de que haxa unha desviación ou muden os plantexamentos políticos que se teñen desenvolvido por parte da Xunta de Galicia. Isto, insisto, non é aceptado pola propia Xunta de Galicia, nin permiten ningún espacio no que a cidadanía galega poda dicir algo. Vostedes, por exemplo, están privatizando servicios públicos sustanciais sin escoitar a ninguén. As nosas propostas justamente baseanse nesa escoita e diálogo aberto coa cidadanía e nesa escoita activa coa cidadanía que, insisto, vostedes non autorizan. Pero que, ademais, tamén, efectivamente, as nosas enmendas teñen que ver justamente con a irrupción da transparencia de maneira radical na administración pública, cuestión que non aceptan de ningún xeito. É normal, porque fíxense que nivel de opacidade temos que, por exemplo, calquera dos deputados e deputadas desta Cámara non temos acceso, volvo a dicilo, a cal e o orzamento, e falo de orzamentos públicos, non hai ningún lugar no que o podamos atopar cal é o orzamento que adicamos a retribuir aos membros do Consello Galego de Radiotelevisión Pública. Algo tan sustancial, é dicir, o normal sería que, por exemplo, esta voceira poda saber exactamente no orzamento público cantos millóns de euros adicamos a esa masa importante de retribucións. Pois non somos capaces de sabelo. Ou non somos, por exemplo, capaces de saber cales son as axendas
rendas públicas de este viaxeiro intenso que o señor Feijóo en cada unha das súas rutas ou roteiros por Latinoamérica, es decir, tan sustancial como que podamos coñecer con carácter previo cales son as súas axendas e o que era fundamental e se viña facendo, por exemplo, que os medios de comunicación asistan a esas viaxes para que a cidadanía galega poda ter coñecemento do que se está a facer. Pero, por exemplo, tamén unha transparencia que nos pedimos de máximos, que ten que, como dixen, que ser de axendas, de contratos, de convenios. Fíxense o que tivemos que facer para conseguir o convenio de Povisa. Máis de 90 millóns de euros de recursos públicos galegos e resulta que pouco menos que temos que facer, pois non sei, unha campaña atroz para coñecer ese saqueo que pola porta de atrás vostedes están a facer nunha parte sustancial da sanidade do noso país. Ou, por exemplo, a opacidade que hai respecto do convenio dunha empresa moi relevante para a Xunta de Galicia como é Reganosa. Ese contrato, claro, é escandaloso. Coñecer o contido, eu sei perfectamente que é escandaloso que a cidadanía galega coñeza que posibles perdas tremendas do déficit de esa infraestructura gasística corran a cargo do erario público, é un escándalo. Supoñemos que por eso non o queren dar a coñecer. Pero nos pedimos que eses convenios, por suposto, señan públicos. Pedimos que todas as axudas, que todas as subvencións, que todos os porcentaxes de contratación de libre designación, de execución de orzamento, de absolutamente todo o que ten que ver con recursos públicos, seña transparente. E pedimos, ademais, pues, algo sustancial nestas propostas. Un plan de fortalecemento dos servicios públicos. Non solamente non optamos pola formulación que insiste esta norma, que é na xestión indirecta e nesas vías de repago e copagos que destaca de maneira singular o texto, sino que queremos justamente o contrario. Queremos que os servicios públicos estean baseados en algo que non son hoxe, que se que sexan universais, que sexan gratuitos e que sexan de calidades. Vostedes, e por suposto baseados, e o poñemos como un principio central, na xestión directa dos servicios. Vostedes, no artigo 38, como ben sabemos, pulan polas tarifas, polos repagos e por outro plantexamento que, insisto, non coincide en absoluto con oso. Pero queremos tamén un plan de recuperación dos servicios públicos. Instamos en moitas das nosas enmendas justamente a supresión de todo o que ten que ver coa privatización de servicios, particularmente esa defensa que fai a Xunta de Galicia e o Partido Popular de acudir á subcontratación, aínda que seña parcial, como se fai no texto. Eso é precarizar servicios públicos e é precarizar aos traballadores e traballadoras. Pedimos como sustancial para avanzar nesa pretendida modernización administrativa, pois algo tan sustancial como efectivamente dunha vez por todas garantir a administración electrónica. Poderíamos falar da xustiza, despois hai unha iniciativa do Partido Popular, tenemos ocasión de avaliar o plan Senda, da vergoña o que está pasando, pero tamén queremos algo sustancial como incorporar o principio de neutralidade tecnolóxica, que non existe. E, ademais, incorporamos enmendas na que pulamos polo software libre, porque o escándalo e o negocio, digo así claro, da Antega é para estudiar. Dende logo, traeremos a debate aquí tamén auditoría sobre a Antega. Non compartimos os dereitos e deberes que formula como básicos o texto do Partido Popular. Por exemplo, isto que está pasando nas urxencias estes días, os culpables do que pasa no servicio público sanitario son dos cidadáns e das cidadás que se atopan enfermos. Pois efectivamente, un dos principios, dos deberes que sinala esta norma é o deber de non facer un uso abusivo dos servicios públicos. Está claro que creo, ladrón, que todos son da súa condición. Efectivamente, isto debe ser suprimido radicalmente, porque a cidadanía non fai uso abusivo dos servicios públicos. A cidadanía o que fai é acudir á prestación pública de servicios, que para iso, por certo, paga impostos. Pulamos, en definitiva, por outra norma que non ten nada que ver co que formula o Partido Popular. Queremos que todo o que ten que ver coa transparencia, por exemplo, enmenda concreta, se designe unha persoa por
sorteo que será renovada anualmente en cada uno de los departamentos y será la persona encargada con carácter neutral de emitir ese informe anual que tenga que rendir cuentas. En definitiva, queremos un gobierno abierto, queremos participación ciudadana y queremos, y remato, señora presidenta, algo relevante que está de actualidad, por desgracia, dende hai moito tempo no noso país, e é que efectivamente nun dos preceptos dice directamente que na xestión non se poderá acudir á privatización de servicios, di a norma á xestión indirecta, cando esteamos diante de actividades que requiran de autoritas. Bueno, pois eu lle digo ao Partido Popular que poden cumplir coas normas existentes e todos os servicios de emerxencias teñen que ser rescatados. Falo dos bombeiros e falo efectivamente do 112 e de outras moitas cousas, porque supoño que estaremos de acordo en que os bombeiros neste país teñen que estar amparados ou revestidos de autoridade, senón mal imos ir. Por tanto, imos votar en contra. Gracias.